Arroz caldoso de mariscos, ensalada de xarda mariñada, fritos do camiño con salsa mariñeira, ervas do camiño ou batido verde de mercado, todo con ingredientes recén saídos da propia Praza de Abastos e elaborados polos alumnos da Escola de Hostalaría Carlos Oroza de Pontevedra. Este menú de luxo era o que puideron probar esta mañá os que se decidiron a pasar polo mercado do Grove. Pues arroz. ¿Qué le parece? ¿Qué tal está? Está buenísimo. Pues esta es un cóctel, creo que es con albariño y algo de licor y romero. Está muy bueno. Y la tapa de arroz. Nos lo hemos comido todo, muy bueno. La tierra muy bien, muy buena. La pena es que nos llueve, pero bueno, estamos acostumbrados porque en Soria también hace frío. Somos de Palencia y allí pues oye, el pescado pues no es como aquí. Y el marisco, pues aquí es la tierra de ello. Nosotros solemos ir pues a mercados de otros sitios cuando vamos a otras partes, pues en los mercados de otros sitios que pues oye, para comparar e para ver. Con motivo do Día de Europa, a Deputación de Pontevedra celebrou por segundo ano consecutivo Degusta Europa, unha iniciativa que busca promover os mercados locais e ao mesmo tempo impulsar os produtos das Rías Baixas. Seguir a poñer en valor os mercados tradicionais, que son aqueles mercados onde o produto chega cada día fresco, donde se establece unha relación moi directa entre o comprador e o vendedor, baseada na confianza, na credibilidade, tamén no afecto, no coñecemento. Igual casi que como turismo necesitamos desestacionalizar o mercado. Este mercado ten moita afluencia de xente no verán, cos visitantes que ademais alaban a calidade dos produtos que aquí se ofrecen. No inverno decai un pouco e entonces con este tipo de actuacións somos conscientes de que son moi importantes para que a xente recupere esa tradición. No Degusta Europa deste ano os pratos estiveron inspirados nos camiños xacobeos, pero quen mellor para presentalos que os propios cociñeiros, as futuras promesas da cociña galega. Un risotto de marisco con mexillóns, berberechos, botamos un pouquiño, claro, risotto, queixo e nata. Logo temos a ensalada, que ten salmón e xarda, bueno, aquí rincha en no Grove, que chamanlle, e escabechada. E la fritura, que levaba calamar, xarda, sardiñas. Unha experiencia sensorial para os que puideron gozar das tapas, pero unha gran experiencia profesional para estes alumnos. Si tamén se dá a coñecer o que temos nos mercados, porque moitas veces descoñécese o que temos e vamos máis aos mercados así, tipo a nivel nacional ou así, e deixamos os mercados de nosos pavos de lado, e así máis ou menos sabemos que nosos mercados ten material bo para cociñar e para facer cousas. O esforzo sempre ten a súa recompensa e tras rematar a xornada, estes alumnos da Carlos Oroza puideron degustar as súas creacións e saborear a satisfacción do traballo ben feito.